Boas tardes. A que te dedicas? Son científico, traballo na UCL desarrollando novos medicamentos. Cando se fixo a primeira bomba atómica? Se fixe entre o ano 1943 e o ano 1945. Como foi a túa experiencia en Los Álamos? Increíble, aprendí moitísimo de xente que era increíble como persoa. Despois tamén, pois bueno, foi unha experiencia inolvidable. Que investigan en Londres? Como? Que investigan en Londres? No, por exemplo, en algunos países. Investigar en Londres é diferente. Está moito mellor a investigación que en España. Se valora moito máis a xente, hai moito máis diñeiro para facer calquera cousa. Pero bueno, se teño que comparar, creo que é mellor Estados Unidos. Gracias.